Saúdos, benvidos. Este venres, día 7, celebranse en Ourense as xornadas de técnicos en cuidados de enfermería. Con nós temos a Ana María do Rego en Vida. Ana María. Hola, moi bo día. Unhas xornadas moi específicas, a quen van dirixidas? Mira, estas xornadas van dirixidas aos técnicos en cuidados de enfermería. Este ano centrámonos na atención hospitalaria e tamén na atención primaria, porque, bueno, nós traballamos en hospitalaria, en primaria, e, a verdade, temos unhas funcións, bueno, moi interesantes para os dous sectores. Esa era a miña seguinte pregunta. Vale. Entendo que, dependendo de se é nunha parte ou na outra, as funcións van variando, non? Sí, bueno, as funcións depende do servicio en que estemos destinados, pois poden variar un pouquiño, pero sí que é verdade que temos as nosas funcións que son básicas, que son o cuidado do paciente, donde as nosas funcións, pois, bueno, centranse na alimentación, no aseo, na higiene, na mobilización, das constantes vitales. Eu sempre digo que somos as súas maus, os seus pés, as súas pernas, porque cando un paciente está sano, pois non necesita de nós, pero cando un paciente é dependiente, evidentemente somos os primeiros que estamos a pé de cama. Normalmente somos nós, os técnicos en cuidados de enfermería, que nos recibimos, ao igual que temos tamén moito contacto coa familia. Esa é unha especialización. En primaria, pois o mesmo, somos unha figura superimportante, que a verdade, moitas veces estamos bastantes en centros de salud, pero deberíamos estar máis, porque é unha figura que tende a desaparecer, pero, bueno, eu creo que non debería. Cal é a función nos centros de saúde? Porque unha das vosas demandas é que se aumente ese persoal de técnicos nos centros. Sí, a ver, normalmente a nosa función en centros de saúde estamos co fisio e co dentista, bueno, pero sí que hai en algúns centros de salud que solamente hai unha TCAE, entonces queremos que, bueno, que por lo menos haxa dúas. E logo tamén outra das cousas que reivindicamos é que, a ver se a conseguimos, é que a nosa figura sería moi importante que tamén fora a domicilios, porque en domicilios hai moitos pacientes que son crónicos e nós podíamos tranquilamente, ca formación que temos, por seguir, pois, esas funcións básicas sin problema ningún. Entonces, eso é algo que temos aí en mente, que espero que, bueno, desde aquí, que chegue onde ten que chegar e que potencien a figura, pois, eso, a domicilio. Hai outra demanda do sector que coincide moito tamén co resto de profesionais que traballan no ámbito sanitario, que ten que ver cos protocolos en caso de agresións, non? Que se siguen producindo moitísimas. Sí, a ver, síguense producindo agresións, sempre houbo, nada, existe un protocolo que, bueno, que normalmente non hai problema ningún, que sí que se leva a cabo. É verdade que a xente últimamente, ao mellor xa non máis agresións do paciente, senón por a familia, que ao mellor chega, bueno, ao mellor dirlle algo que está bendito, pero eles que non o creen así, entonces xa no momento xa denuncia, xa te, bueno, últimamente non hai moitos, pero sí que hai algunha agresión. Vamos, existe un protocolo que temos que seguir en todas esas situacións. Nestas xornadas, sobre que se vai a falar este ano? A ver, nestas xornadas, bueno, como dixen antes, van dedicadas ás TCAEs, hospitalización da primaria, e nada, o objetivo importante é a ver, que sea un momento, un día agradable, que falemos como podemos potenciar a nosa formación, como podemos mellorar cos aparatajes, porque é verdad que cada vez a tecnología avanza máis, e, bueno, eu creo que todo como as nosas funcións, que despois falaremos, de hecho, me imagino que me farás a pregunta, xa che direi, entonces, bueno, potenciar máis que nada todos os sistemas, e, desde logo, de ter un día moi bonito, de xuntarnos e pasar, pois, un día superagradable todas. En cuanto a formación, igual que sucede co resto, vos tamén estades en constante reciclaxe, non? Porque os cambios son de un día para outro. Sí, formación, nos temos formación, logo existe a formación continuada, que nos proporciona os Sergas, que, bueno, que hai todos os anos, principalmente en enero, sale unha serie de cursos, que, bueno, que temos acceso a facelos, e, bueno, non hai problema ningún. Nesas funcións que tedes, vaise ampliando o número de funcións precisamente que ides realizando? Vale, mira, xa que estou aquí, vou reivindicar, evidentemente, a ver, as nosas funcións son unhas funcións que están totalmente obsoletas,
que son do ano 1976. Entonces, cambiou moito a medicina. Entonces, nós, a verdad, cada vez vamos facendo máis cousas, nós queremos facer esas cousas, pero que non lo teñan en conta. É dicir, o noso grado, a nosa formación profesional é dun grado medio, estamos pedindo que o noso ciclo sea superior, como os demais ciclos de formación, que normalmente son de 2.000 horas, e o noso é de 1.400. Entonces, a ver, reivindicamos que se nos poña no lugar que nos corresponde. E que as funcións, que dunha vez por todas, que se actualicen. Despois tamén o tema de pedimos máis aumento de personal, que en todos os centros hospitalarios xa sea un coordinador, que é moi importante, o sea, xa hai algún, e que a verdade en Ourense sí que hai, pero sería necesario que houbera máis, un coordinador de CAES. Logo o tema da jubilación, que estamos intentando, luchando, para que nos podamos jubilar antes, o sea, sin poder... Consideramos que a nosa profesión é unha profesión de risco, entonces que a jubilación que podía ser anticipada sin que nos afecte a nivel económico. E aí estamos nesa fase, espero que algún día que podemos conseguilo, neso estamos, porque creo que o merecemos. A profesión cambiou moito. Sí, moito nos últimos anos, sobre todo, non? Sí, a profesión cambiou moito, podoche dicir que os nosos primeiros comenzos foi no ano 1960, cando, a nosa figura era unha figura que non tiña unha formación. Casi non había formación. Non había. A xente traballaba de forma altruista, sin recibir nada a cambio, pero é verdad que a medida dos pasos foi crecendo, ainda temos que avanzar moito máis, pero agora estamos nun nivel xa que, temos o grado medio de formación profesional, que somos unha figura que está ben reconocida, pero queremos evidentemente que se nos trate como outros ciclos formativos e que se nos meta onde verdadeiramente nos corresponde, que é no ciclo superior, a nivel de todo, a nivel de funcións, a nivel salario e a nivel de todos os conceptos. Hai unha faceta moi importante que é a comunicación entre todos os que formades parte dese entramado sanitario, non? Sí, a comunicación é moi importante porque, cando te comunicas cada un dá a súa idea, evidentemente, eso sempre leva como objetivo que todo funcione mellor, e por regla general todo funciona moito mellor cando existe unha comunicación, pero moitas veces esa comunicación tampouco é posible. Pero intentámoslo, estamos no bo camiño. Estas xornadas teñen un carácter anual. Sí. Todos os anos se fan, elíxense temáticas diferentes. Aí está, sí. Como ides deseñando? Mira, estas xornadas, contoche, empezaron sobre o 2014, máis ou menos. Todos os anos vámonos facendo. Hasta ahora facíanse por a mañá e pola tarde, este ano solamente se van facer por a mañá. E cada ano vamos pondo un tema. Este ano, está dedicada ás TCs en hospitalización e en primaria. Estou, sí que estou sorprendida porque cada ano a xente animase máis, porque eu que quero é que a xente que vai de ponente que sean, máis que nada, técnicos en cuidados de enfermería. Sempre vai algún médico, van algunha enfermera, pero eu o que quero é que vayan o noso colectivo. E, a verdade é que a xente está se animando, cada vez está se animando máis, están máis contentas, colaboran máis. E, eu creo que sí que van moi ben. Aparte, xa levamos, son as 14avas xornadas xa a nivel provincial, que se celebran aquí en Ourense. Moi contenta. E podedes facer unha conclusión en positivo do desenvolvemento destas? Moi ben, moi ben. A verdade é que sempre é positivo, porque a xente, eu vexo cada ano que se anima máis, que colabora, que podían, desde aquí, digo que podían vir moitas máis, pero que estamos contentos por a colaboración. Ana María, un placer. Moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas gracias a ti, moitas gracias a ti. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas gracias por estar aí un día máis.